los papeles arreglaron y en un barco los dos juntos a la Argentina marcharon, donde pasan los dos juntos una vida muy dichosa, sin recordar que en España le quedaba su esposa. Pastore, tú que fais aí hoy, aleílame un pouquiño, redale do. Hoy esta ovella xa está rapada, hoy e a pastora canta e ríe o redale do. Hoy arrejuntemos los rabanos. Lloras, jovencita, dime por Dios qué te pasa. Y llorando amargamente la joven le contestaba: soy hijita de una joven. Boa tarde a todos e a todas. Aquí estamos en Seoane do Caurel, Filandón, 27ª edición, Filandón das músicas do Caurel. Fíxense vostedes, a pesar de que xa sabemos que están encantados aí, outra vez aquí, dun xeito presencial directamente e outra vez do video streaming da canle de Xosé Luis Foso Live, seguíndonos con moito agarimo, con moito cariño, fíxense vostedes que ven rodeadas todo. Por unha parte, teño a raíña, super raíña do Filandón, que neste caso é doña Angelita Aira Crespo, que bueno, vou na deixar así sosegada e tranquila, pois mirando aí e acompañada ademais do mestre Foxo, Xosé Luis Foxo, que é un gran, bueno, gran inspirador, impulsor, inductor, xunto co tamén, obviamente, o Concello do Caurel, pero aí está a súa escola de gaitas do Caurel, bueno, e este grande do Caurel que nos acompaña. Antes de nada, antes de dar a chamado a Filandón, Foxo, contento un ano máis, verdad? Sí, estamos encantados, por suposto, aquí na Ferrería do Caurel. Sabes, o Caurel é terra de ouro, tamén os cánticos do Caurel son ouro. Eses cánticos que Angelita, desde Campelo, transmitiu, cánticos de boda, cánticos, coplas, todo ese patrimonio, digamos, foi transmitido para as músicas do Caurel por Angelita. Por eso a queremos honrar como reina unha vez máis. Unha vez máis, ese forte aplauso, que aquí estamos, ademais de que mellor xeito podemos estar que aquí acompañados da raíña, pero agardamos por esa chamada ao Filandón, como é costume, como é de bo grado nesta ocasión. Para min é unha fortuna acompañalos aquí presentes e aí ausentes, pero presentes tamén un ano máis. Tiven o prazer, outra vez do Grupo COPE Ourense, de estar aquí no ano 2011, repetindo no ano 2016, e volvo a estar aquí. Un gran saúdo ás miñas predecesoras, a Manuela Porto e a Brenda González, e por suposto ese gran agarimo de estar aquí rodeada de boa enerxía e de boa vibración coas músicas do Caurel, ese recoñecemento que vai ter xa a súa chamada outra vez de, creo que Xan de Vilar nesta ocasión non está, pero sí, sempre está, sí, perfecto. Eu sempre digo que se non estamos presentes, estamos en alma, e iso é fundamental. Manuel de Outeiro e Pepe de Soldón Foxo e Xan de Vilar, pois imos alá con ese sonido dos cornos celtas. Bueno, ese forte aplauso, Angelita, vamos a aplaudir, claro que sí. Hombre, está na súa salsa, Angelita, está na súa salsa. Aí, cumprindo co seu reinado como debe ser e disfrutando un ano máis con fortuna e con saúde.
Verdad que sí, verdad que sí. Mala, nos alegramos un montón. Bueno, pois comenzamos, pero non sin antes recordar que este evento pois está organizado, o que decía, por o Concello do Caurel, Escola de Gaitas do Caurel. Hai que recoñecer tamén moitísimo a cooperación e a colaboración da Xunta de Galicia, que teremos hoxe representación aquí, a banca e, por suposto, tamén a Fundación Centro Galego de Artesanía e de Deseño, que tamén pois coopera, e hai que, de bon nacidos, hai que ser ben agradecidos. E hai que recordar todas esas maus que se aproximan e que fan deste evento pois un recoñecemento internacional, unha festa de interese turístico e cultural, pero o recoñecemento internacional ven neses 27 anos que se leva labrado este filandón de músicas do Caurel e que levan pasado por aquí pois centenares de artistas increíbles, pois como os que a continuación, a mí me encanta porque están aí todos postos, como os que a continuación imos a recibir. Temos a Kenya, por suposto, aparte de ter a Kenya a súa especial actuación, hai que decir que na memoria de don Xesús Mato, fundador de Fuxanos Ventos, temos a Mero Baldomero, que antes de producirse ese episodio musical, creo que nos vas a decir algo bonito, algo que nos chegue. Oxo aquí conmigo. Pois acompaña o mestre, por suposto que sí. E logo, Imos alá. porque os dous coñecimos aproximadamente no mesmo tempo a Xesús Mato. Del, un amigo que non pode estar hoxe aquí, di estas palabras. Xesús Mato foi un home feliz na igrexa, na música, en Galicia e no mundo. Fixo millor este mundo co seu traballo e colleitando milleiros de amigos devotos. Moitos deles xuntámonos hoxe no seu nome aquí, na montaña do Caurel, na montaña a que tanto serviu e a que tanto amou. Mato foi, porque sigue vivo entre nós, un home feliz. E hoxe sería especialmente feliz por ver caras amigas, escoitar voces e músicas amigas, sentirse na casa, preto do ceo polo altura e pola amizade e polo entusiasmo. Non podendo estar convosco físicamente, di así Xulio Xiz, un amigo, un irmão del, estando sempre convosco no corazón e sabendo que Mato inspiroume xeito e ganas de vivir, quero facervos chegar a través de Mero, este que suscribe, amigo, irmán, estas palabras de agradecemento a todos vós polas músicas, polas palabras, pola lembranza, a Foxo, polo traballo e pola entrega, pola devoción, a Mero, reverte de novo en min, por darlle vida ás miñas verbas e a Mato por ter sido parte da miña vida antes, agora e sempre, porque entrou na miña vida hai 56 anos para dende entón formar parte da miña familia. Estas son as verbas de Xulio Xiz. Eu preparei unhas verbas para Mato, porque Mato a nós viu-nos cando éramos unhos rapaces. E estou aquí, xustamente hoxe, para celebrar a amizade con el, con máis amigas e amigos del, sí, pero tal como así quedei en vida con Mato. Eu quedei en vida de vir aquí a representalo un día, a este filandón, dar conta de súa amizade con Foxo e con toda a veciñanza. Coido que está aquí connosco e é feliz de vernos xuntos. Como vedes, somos moitas as persoas que tivemos algo que ver na vida de don Xesús Mato. El tamén tivo moito de nós na súa propia vida e no seu traballo expansivo de esperanzas. Por iso penso, segue desde máis alá das nostalxias a difundir ledicia e música, ese entusiasmo de afectos festivos, esa ansia de celebrar a vida e desde ali construir unha entrañable dimensión onde caibamos todas e todos, aínda sendo tan distintos e pensando cada un nas súas cousas. Certamente eu estive naquel momento que se Fuxan os Ventos nos anos 70. Eu estaba ali. Eu fun parte daquel Fuxan os Ventos hasta o ano 1982, onde por discrepancias ou cousas dividímonos. Eu quedeime, formamos un grupo que se chama Kenya, que hoxe tocará aquí. E que estamos honrados de lembrar, xuntos e con Foxo, esta dimensión que é imperceptible e incapaz de escribirse en papel, en palabras, incluso en partituras e pentagramas, que é a relación dos afectos, os afectos verdadeiros que perduran a traverso do tempo. Moitas grazas por escoitar.
Moitísimas gracias a ti, Mero, e creo que Foxo tamén quere facer agora por alusión unha intervención notable. Bueno, seguramente non son un orador tan profesional como aquí o amigo Mero, pero teño que decir que Xesús Mato, cura, que estuvo sobre todo na zona do Cebreiro, foi como arquitecto desta ferrería, foi o arquitecto os fundamentos da música galega, do rexurdimento da música galega, cando cantábamos Galicia canto ao neno, que eu teño a honra de haber sido gaiteiro oficial dese movimento. Polo tanto, a Xesús Mato, que sempre estuvo aquí con nós no Filandón, que sempre traía o Ribeiro de Louzarela, pois este recordo para el, que seguramente estaría feliz de ver que nos recordamos del. Gracias, mestre. Gracias, Mero. Bueno, pues ahora... E bueno, agora cábeme a honra de presentarvos a un dos cantores máis sublimes que puido dar ao país. Este que tedes aquí é Miro Casabella. Miro Casabella formou parte de Voces Ceibes e dos poucos que quedan daquel grupo utópico que soñaba desfacer tantas barreiras e tantos muros por aquel entonces. Sigue dando clases de zanfoña, sigue cantando, segue agrandando os peitos da xente no sentir. E hoxe xuntos habemos cantar e tocar coa zanfoña pois un romance tradicional, o parrafeo da Rosiña do Estanqueiro. Aquí tedes, e merece 1000 aplausos por resistir tanto tempo. Moitas gracias. Un que ten moito aguante. Moitos anos pasaron. Estando no Caurel, neste sitio preciosísimo, metido dentro da natureza, lembro uns versos de Uxío Novaneira, de aquí do Caurel. Caurel dos tesos cumes que ollan de lonxe, aquí vese ben o pouco que é un home. Efectivamente. A Rosiña do Estanqueiro era unha gran costureira. Un día estaba cosendo no cuartiño da lareira. E Anselmo da Vilanova, que era o rapaz que la tiña, foise por trás dun reixado por ver o que la facía. Rosiña estaba facendo unhas brajas e un sostén, foinas a probar e o cuarto por ver si lle estaban ben. Anselmo estaba mirando, xa non se tiña de pé, e dixolle a Rosiña que pernas tan brancas tes. Arremezo teño demo que te trouxo por aquí, mala sarna te persiga. Que colorada te pose, moi vergonzosa pareces. Pois se nos imos casar, inda xa sei ver máis veces. Non te poñas tanto liño, xa te podes convencer que mentras estea solteira non vas a volver a ver. Anselmo non tiña pensado de casarse coa rapaza, porque non tiña a dote, nin ya querían na casa. E así que lle viu as pernas xa cambiou de parecer, que dote nin que centellas o que vale ter muller. E o día 3 de setiembre na capilla do Anexo, por un sí que deu Anselmo, entrou libre, saliu preso. Cando saliron da igrexa, dixo yo cura o Anselmo, agora tes quenche quente as canelas no inverno. Falteme fai, señor cura, moito que teño sofrido. Dormir sola no inverno e vou pra morrer de frío.
E contestou a Rosiña desde a porta enfadada: pois vostede, señor cura, tamén llas quenta criada. Tiveron a grande boda e a estilo daquel lugar, chamaron os convidados e os gaiteiros pra tocar, bailaron a muiñeira, foronse con sola cama. Se Anselmo facía ben, ela seica lle ganaba. Aló pola medianoite Anselmo quedou dormido e dixolle a Rosiña: despértate o meu marido. Tantas ganas que lle tiñas xa paraches, meu danzante, cando hoxe estás cansado, que farás para máis para diante? Tantas ganas que lle tiñas xa paraches, meu danzante, cando hoxe estás cansado, que farás para máis para diante? Moi ben. Que tal? Bueno, pois xa se van preparando a Quenlla despois destas magníficas intervencións de Mero e de Miro. Moitísimas gracias. E hai que recordar que tamén, neste caso, Miro Casabella, o lembramos no ano 2023, na 38ª edición da Xuntanza Internacional de Gaiteiros en Monterrei, no Concello de Monterrei, en Ourense, onde tamén ele estaba precisamente. Querido compañeiro de realización, non quero pasar xustamente por isto, efectivamente, pero non quería darvos as costas a vos, nin quería dar as costas ao resto. Que cómodos e que cómodas estades, bueno, é un placer. Creo que xa estades prácticamente todos, o sea, votarán agora unhas 4 ou 5 peciñas, como decía Mero, cara adiante. Somos todo ouvidos e sentidos, Mero. Pois nada, somos o Grupo A Quenlla, os que estamos aquí. Falta unha compañeira que está enferma, pero estamos aquí os que podemos, os que estamos. Somos aquela escisión que se produciu en Fuxan os Ventos no ano 82, verificouse, realizouse de novo nun tipo de música moito máis pegada á terra, moito máis pegada á xente, moito máis tradicional, e ese grupo é o Grupo A Quenlla. Imos lembrar algunhas cancións daquel Fuxan os Ventos. Seguro que a sabedes, cantade con nós, o necesario é que cantemos. Cantar demostra ao mundo de que estamos vivos. Seguro que coñecedes aquela canción do Aradiño, unha canción que fixo Manuel María, unha letra nos tempos da polca xa, cando éramos novos, e que fala dese amor ao que temos, ao que somos, e a realizarnos. Di así. Labrado da miña man, fixen coa miña navalla, un aradiño de pau, un aradiño de pau, un aradiño de pau. Llena una vela tan luida e rematada, que enamora a mirar prela, que enamora a mirar prela, que enamora a mirar prela. O meu arado é tan feito que pode incluso estender. Labradíos a barbeito, labradíos a barbeito, labradíos a barbeito. Brazo da miña man, fixen coa miña navalla, un aradiño de pau, un aradiño de pau, un aradiño de pau.
teño xa que darlle estreno o meu arado arador, o meu arado pequeno, o meu arado pequeno, o meu arado pequeno. Que non sei onde de ir, buscalos pois que preciso, buscalos pois para subir, buscalos pois para subir, buscalos pois para subir. Labrado da miña mao, fixen coa miña navalla un aradiño de pau, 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 un aradiño de pau. A min encántame ver xente como a Foxo, mirade por onde, que acordou de volver atrás, de volver á recuperación da música tradicional. Eu levo tamén moito tempo recollendo música tradicional e acórdame perfectamente a Aurelia de Triabá, aquela muller sabia en formas, que me dixo dela un cura que tamén foi amigo noso, o Xosé Manuel Carballo, porque ele era cura de Castro e ali ao lado queda Triabá. Entonces, aquela muller que sabía tantas cancións, pregunteille, pero oi, onde se deixou de bailar o solto para se bailar o agarrado? E dixo, mira, chegaron letras de fora, que non músicas, porque as músicas fomoslas facendo e compoñendo aquí, pero chegaron letras de fora que se nos meteron na cabeza. E este é un exemplo. Caetán de Pena Mazada, que queda ali ao lado de Triabá, pois tiña 4 fillas e non as daba casado. Entonces preparaba na casa aguardente, galletas, doces, e todo canto mozo pasaba por diante, invitaban a tomar algo, a ver si de paso que levaba as galletas e a caña, levaba algunha das fillas, pero non había maneira. Entonces esta historia contada é máis mesturada con un certo tipo de adiviña que se mete polo medio nun idioma extraño que non sabemos o que quere dicir, confabula esta peza que imos cantar agora. Caetán de Pena Mazada fixo un feixo de rosquillas, tralle dalle de ramí cando llevan velas fillas. El bonito de por lo político, quítate el chapa sin rechistar, porque tu cuerpo es un ser paralítico que sin el chapa no puede pasar. Queixo fresco e as fillas dando rosquillas, se fai dalle el aguardente para que volvan outros días. Y el bonito din con lo político, quítate el chapet y sin rechistar, porque su cuerpo es un ser paralítico que sin el chapet no puede pasar. Por lo político, quítate el chapet y sin rechistar, porque tu cuerpo es un ser paralítico que sin el chapet no puede pasar.
esta canción ben podería ir, é unha canción nova. Foi, por contarvos de alguna maneira, a primeira canción que eu fixen. Tiña moi poucos anos e sabía da guitarra 3 acordes como moito e entonces tiñanme que ser suficientes para facer unha cantiga. Unha cantiga que realmente levaba pouca execución musical, pero levaba un fondo sentimento enorme e grande de procedencia. É un poema de Manuel María, un poema que fala do carro. Se o sabedes, por favor, cantade con nós, para demostrar de que estamos vivos, de que somos un pobo con enerxía para seguir respirando, vivindo e cantando. Xa ninguén, por eso meu carro canta, canto o seu eixo tamén, que a señardade me espanta. Non canta xa ninguén, por eso meu carro canta, canto o seu eixo tamén, que a señardade me espanta. Non hai canto tan fermoso, fino como un asubío, aunque ás vegadas saudoso, faise no ar chuchío. Non canta na xa ninguén, por eso meu carro canta, canto o seu eixo tamén, que a señardade me espanta. E o meu carro é cernadura, sábese carballo e freixo, que fermosa súa feitura, que lixeireza do eixo. As cousas vanse aledando por onde o meu carro pasa, carreta merva probando, traime a colleita pra casa. Non cantará xa ninguén, por eso meu carro canta, canto o seu eixo tamén, que a señardade me espanta. Non canta na xa ninguén, por eso meu carro canta, canto o seu eixo tamén, que a señardade me espanta. Rematamos a nosa actuación, porque tedes moitas actuacións por diante, tedes un cartel aí, xa vos dirá a presentadora pouquiño a pouco, pero certo é que tedes unha pila de grupos de xente que ven cantar e que o fai tan ben, ademais, e entonces nos despedímonos con esta peza para que, se tedes contra quen, bailádea, porque é unha peza tradicional que eu lle recollín o señor Ramón da Jarabanxa. O señor Ramón da Jarabanxa era un home da lá de Oroso, da provincia da Coruña, un gran músico, fora director da banda municipal da Jarabanxa, precisamente, e eu andaba, faltaba unha parte desta canción por recoller e sabía que el que a tiña. Contovos a verdade, recollínlla cando estaba lindando nas vacas, nun terreo en Costo. Puxen o magnetofón en riba dunha vaca moi pacífica que estaba ali, tranquila. Por un lado cantaba ele, por outro eu anotaballe, tomaballe nota do que me decía tamén. A rumbolla é unha peza tradicional a que lle temos moito cariño, porque ademais ten unha mensaxe de ledicia, de sentirse gratificados da vida, de sentirse contentos co que somos, co moito que podemos ser. Si tedes, xa digo,
ganas de cantar, cantádea con nós. Si tedes ganas de bailar e tedes con quen, bailádea. É un sapo doble, como dicía un alumno que eu tiña que tropezaba así no falar. E dicía, é un sapo doble. Non, é un paso doble, sapo doble. Bueno, pois o que seña. Bailádea si podedes, si queredes. E hei medir casar para Castro, terriña de moita leña. Hei de traguer un feixinho pra cando a rumbo e a veña. Anda Xoana, ardecha Troia, vente comigo e bailaremos la rumboia. Viva rumboia, rumboia viva, viva rumboia, aunque sea noite e día. Miña comadre Polonia, non vi muller como ela. Os osos dallos home, a carne come a ela. O lindo, lindo, o miña xoia, imos a Lugo e bailaremos la rumboia. Viva rumboia, rumboia viva, viva rumboia, rumboia da miña vida. Dalle frase. Todos los carabineiros dormen cos pés axeadas, e dali outro día a festa dar un boiada. Anda Xoana, ardecha Troia, vente comigo e bailaremos la rumboia. Viva rumboia, rumboia viva, viva rumboia, aunque sea noite e día. ¡Vamos! Para La Habana, Federico Anton, marcha mañana. Federico Anton, para La Habana. Moitas gracias e foi un verdadeiro placer. Ata sempre. O prazer é noso, Mero. A Kenya, moitísimas gracias. Non vos vaya desde aí, porque chega ahora xustamente o mestre Foxo e a alcaldesa do Caurel, Dolores Ochoa, Lola Ochoa, como habitualmente se dice. Castro, perdón, sí, Castro, moitísimas gracias. E agora, tanto a Miro como a Mero se lle vai a facer entrega desas... Anda por aí, eu vin, eu sei que estaba por... Aí está, Miro, pérdese sempre entre boas persoas e entre boas xentes. O que vos decía antes que, pois no mes de agosto do ano 2023, el tamén estaba na Xuntanza Internacional de Gaiteiros do Concello de Monterrey e Ourense e recibía tamén unha medalla. E este ano vai recibir a medalla do Filandón. Así que aquí temos este momento insigne, este momento de recordar e este momento, por suposto, de leválo un poquinho máis apegado ao corazón, porque estas cousiñas, aínda que o importante é o material, pero o material tamén nos gusta telo aí, visionalo. Dinos. Sobre todo que a medalla de ouro. Efectivamente, non é... Os olímpicos, estades olímpicos aí, vai. O gaiteiro do Caurel de 1614. Bueno, que non é nada, que non é nada. 1614, fortísimo aplauso. Amabilísimos, encantadores, como diríamos antes, estarían aí pois interpretando horas e grandes concertos, eses diplomas tamén.
E, por suposto, extensible para os seus compañeiros de Aquenlla. Todos os membros de Aquenlla recibirán de man, deste caso, de Marco Foxo, que tamén Marco Foxo, o voso, eu sempre digo, eu como ourensá, digo, o voso e o noso, porque xa sabedes que temos a alma partida, pero unida, o voso e o noso, e el tamén estará o remate deste gran evento de reafirmación caurelá das músicas tradicionais, das músicas de gran referencia a nivel internacional, tamén estará con nos. Bueno, chicos e mozos, pois agora xa simplemente toca ir xa, sí, vos podedes posicionar mentras os compañeros de sonido quedan aquí totalmente ataviados. Está preparada xa ahora Tatiana Kostomarova e a súa gran familia. E eu digo súa gran familia non por numerosa familia, sino que é a gran familia porque suben ao escenario, nos conquistan dun xeito extraordinario. Tamén habitualmente Tatiana, aparte de vir aquí aos filandóns en numerosas edicións, tamén temos, pois, por suposto, o seu gran convite e a súa grata presencia nos diferentes eventos que a Escola de Gaitas, neste caso da Deputación Provincial de Ourense, celebra pola provincia de Ourense. Falamos dos concertos de Nadal, falamos, por suposto, tamén nos festivais medievais que se celebran e desenvolven pola provincia, falamos do certame celtibérico, das serandas e dos serandas Eitura, que precisamente nos aconteceu esta semana pasada, e que temos ademais aquí a moitas cantoras que estiveron no Serán da Xeitura. Aí está Fiuca, de Tribes, aí está Digna, aí está Jacinta. Bueno, las veñen aí todas preparadísimas. Pero temos un maravillosísimo programa que, como ben decía antes Mero, e vos convidaba a que o miredes, pois tedes un díptico que creo que vos lo depositaron en cada un dos asientos para que, aínda que haxa unha diferente intervención en orden de intervención, a fin de contas os protagonistas e as protagonistas son os que son. Cantores, cantos de cegos, gaiteiros, brindeiros. Bueno, como me gusta a min eso do brindo. Que palabra tan bonita, que tan fermosa, que maravilla. Eu farei tamén por momentos incluso rescatarei das músicas do Caurel que recabou entre os anos 1968 e 2008 Xosé Luis Foxo, o grande do Caurel. Tamén rescatarei algún comentario pois para recordar que era o que ele escribía, que era que lle contaban, que acontecían, onde estaba a boa do filandón, donde estaban eses poemas, bueno, con gran peso. Tamén rescatarei algo de Ricardo Locai, un pequeniño que nos vai a acompañar despois de Tatiana, nos vai a acompañar precisamente coa súa gran oratoria para dar unha benvida especial a esta nova edición do Filandón. Tamén rescatarei uns versos que moi significativos, pois, bueno, de poemas que me imagino xa publicou hai moitos anos. Bueno, pois xa simplemente en cuestión de minutiños, xa sabedes que a infraestructura hai que movela, non queda máis remedio. Eu falo o oportuno e o necesario para irvos dando a información precisa. Recordar que neses cantares do recopilatorio das músicas do Caurel o mestre Foxo ten como un milleiro recopilados. É increíble, eu sempre lembro en cada un destos eventos a memoria viva, a importancia da memoria viva e a importancia de seguir mantendo todos estos eventos. Galicia ten algo moi importante e é que somos verbeneros de pro e temos grandísimas orquestas, pero temos grandísimos músicos e músicas e grupos tradicionais de música folk, así que por favor non esquezades nunca en aqueles programas que vos desenvolvades de cultura en mayúscula, anotar, incorporar a algún dos nosos grupos. As orquestas son magníficas, o imos a pasar sempre radiantemente ben, pero é importantísimo, sobre todo para as novas xeracións, que se lembren que a tradición chega gracias ás interpretacións en presente. Non podemos deixalos aí abandonados no camiño para que despois teñan que recurrir a Spotify ou a redes sociais ou a Instagram que suben unha historia e salta unha música. Non, temos que traerllos en cada un dos eventos para que a música teña esa importancia que merece, e sobre todo a través de eventos tan importantes como este. Decíamos que teremos a Tatiana
Teremos tamén con nos a Carmen Penín, tamén, pois bueno, Penín, unha muller loitadora musicalmente, e digo loitadora musicalmente porque hai moita reivindicación do papel de muller. E cando falamos do papel de muller, a veces decimos ese empoderamento. Non é o empoderamento de que as mulleres vayamos aquí a saltar ahora por las cataratas del Niágara. Non é esa a situación. A situación é o recoñecemento, e o recoñecemento que se ven vivindo dende a trayectoria e a tradición. Eso é importantísimo. Bueno, pois agora xa que temos todos dispostos, Tatiana, moi boa tarde. Xa están contentos os seus fillos tamén, aí están todos recreados, imagino que tivechedes un bo proveito, unha boa estancia aquí, como sempre son os veciños do Caurel e as veciñas, e xa nos van a interpretar ese Alalá do Caurel un pouco como himno, pois tamén recoñecemento aos falecidos. En 27 anos de realización deste filandón de músicas do Caurel, obviamente as persoas estamos, pero tamén estiveron no pasado. Así que sempre é bo dotalas con ese episodio musical que nace do corazón e, sobre todo, pois eso, simplemente sin poñer nin nomes ni apelidos, saber que chegamos ata o presente gracias ao pasado e que gracias ao presente construímos o futuro. E sempre con exemplo. Os que traballamos nos medios de comunicación sempre decimos, non nos vale, aínda que pedimos moita opinión, decimos en moitas ocasións, non nos vale tanto a túa opinión para cambiar o mundo, pero sí o teu exemplo. Así que, aínda que damos opinións, o importante é o exemplo. E exemplo é este filandón que permanece, compañeiros de sonido, todo listo. Bueno, menuda chapa vos botei aquí, Pero bueno, así estaba de verdad, señora Angelita, raíña, verdad, pero hai que falar un poquinho para tamén un pouco ocupar este momento relevante con contido relevante, que hai que ademais animar a Nova Sabia. Estamos listos? Pois ese fortísimo aplauso para Tatiana Kostomarova, para o trío de violíns, para a súa familia, para ese Alalá do Caurel. Gracias.
Moitísimas gracias, Tatiana Kostomarova, os seus fillos, a súa familia, a súa gran familia. E agora chega un momento, se ao principio facíamos e realizábamos esa chamada ao filandón, non hai filandón que se precie sin recibir as palabras de Ricardo Locai, gran mestre, orador, ecoloxista, poeta. E o señor Ricardo Locai creo que anda por aí, anda facendo xa as súas relacións oportunas, e a ver se é momento de... Don Ricardo Locai, a ver se o temos aí, realizador, a ver se o temos ubicado. El sigue falando, que tal, como vos vai, comichedes ben, todas estas cuestións, ata que o realizador Quique ou Marco Foxo lle indique que ten que subir. De Ricardo eu me lembro cando estiven por estas terras no ano 2011 e posteriormente no ano 2016, non se preocupe, Ricardo, vaya con tranquilidade, que rescatei unhos pequeniños versos del que decían: que bonita é a nosa terra, que grande e rica é a súa historia. Todo é sano nesta terra, todo é son neste Caurel. A paisaxe, as nosas xentes, a castaña, a carne e o mel. Como goza a miña alma o Caurel é terra de ouro. Pro nativo e pro turista é un verdadeiro tesouro. Non sei se eran así estas palabras ou non eran estas palabras así, Ricardo, hai moitos anos. Parece que sí, hai tanto tempo que xa non me acordo. Ai, pero eu sí me acordo porque, bueno, foi un placer dar lectura nese momento a eses versos e estrofiñas e é o momento máis indicado cando se fala do Caurel. Non hai momento como a hoxe que se precie nunha nova edición sin as túas palabras, así que ese forte aplauso para él e somos todo ouvidos. Gracias, boa tarde, benvido. Benvidos todos, bienvenidos. Ahora deixáronme sin palabras porque Mero, Miro, todos eles foron espectaculares, además de que tocan unha maravilla. E agora quedei sin palabras casi, Quero recordar a gran labor de Foxo, que ademais agora rubrica a Real Academia da Lingua Galega, nombrando as cantereiras co Día das Letras Galegas. O que quere dicir que as iniciativas de Foxo agora están valoradas e rubricadas. Ademais, quero dicir que Foxo foi condecorado ca Orden do Mérito Civil, encomienda del Mérito Civil que lle deu o propio rei, pola súa excelente labor para o benestar da xente. A Casa Real concedeu unha por cada comunidade autónoma a persoas que destacaron pola labor extraordinaria ao largo da súa vida, e todo eso é valorado. E Foxo foi en Galicia o representante, polo tanto, sobran as palabras. Foxo agora está noutro nivel. Orden ao mérito civil, pola felicidade que levou a xente por facer un mundo mellor. Foxo fixo unha labor extraordinaria ao largo da súa vida, recollendo músicas, creando, editando e propagando. Solo alguén moi mezquino podría negar o valor extraordinario do maestro Foxo. Naide pode xa negar o excelente aporte á cultura e á sociedade de Foxo. Acababan de dicir Mero e os compañeiros anteriores. Felicitámoste de corazón e agradecémosche todo o ben que fixeches pola xente, especialmente polos maiores, os que mimaches sempre e fixeches moi felices, convertíndoos en protagonistas. A todos nos honras ca túa labor social e cultural. Gracias, Foxo. E gracias a todos vos por vir, que xa vedes que ben toca. Gracias. Que ben toca a Kenya e hai unha cantidad grandísima de xente que o fai moi ben. Entre eles vemos aí a gran orquesta rioleira,
infinidad, pero hai que nombralos, que o pasedes moi ben, e benvidos aquí á Ferrería, todo cheo de paisajes, ríos, bosques de castiñeiros, etc. Que soutos, como os japoneses, hai que darse un baño de bosque, que en Japón recetan hasta os médicos, Polo tanto, que seades moi felices e que o pasedes moi ben. Gracias. Ricardo, boa tarde, moitísimas gracias. Por aquí moi alto, pois vamos medindo as alturas e sobre todo sempre con ritmo seguro. Graciñas, Ricardo, por esas palabras, por esa benvida especial. Ahora sí, como ben el decía, imos a recibir a Orquestra Rioleira de Vilamartín. Ahora falo desde aquí. Claro, é o que decía, pusieron este atril super alto, mirade, mellor que este aquí ao lado, digo, porque non. Ou me fan como os políticos, que os políticos saben moi ben, que teñen os saltillos, Claro, claro, aquí está todo medido e todo comedido. Bueno, verdad que sí, Bueno, eu vou a falar un poquinho con vos. Quen é o máis parlanchín? Quen é o máis parlanchín? Eu como xa te vin dar o signo, aí tal. Bueno, xa sei que levachedes medalla Filandón no ano 2019. Bueno, repetides novamente este ano. Bueno, como van os bolos? Que xa sabes que neste mundillo noso da cultura, aquí es bolo sobre bolo e aquí, cando chega o verán, non paramos. Bueno, nos estamos moi contentos de estar un ano máis aquí con toda esta xente, con todos estes amigos que hemos ido cautivando, conocendo todo ano tras ano. Entonces, pois, nada, moi contentos de estar aquí un ano máis, nada, troula para diante. Estivechedes comendo aquí a mediodía xa? Sí. Sí? Bueno, un como prepara cando chega o verán, porque me imagino que algúns non terán moito que facer, o mellor, pero outros o mellor tedes bastante, o mellor compromiso familiar. Como se distribúe eses momentos de preparatorio? É dicir, o preparatorio antes de comenzar xa con esta saga de actuacións. Fácil, moi fácil. Nos reservamos todos para este día. Para este día está a agenda ocupada xa. Entón non hai problema ningún. O sea que cada primeiro domingo do mes de agosto de cada ano, esto es como la palabra del Señor. Sí, nos xa estamos avenidos a este evento e xa está. Bueno, que nos ides a interpretar para o mismo que a Kenya nos fixo así remover un poquinho o sangue, que nos ides a interpretar? Imos tocar unos temiñas de así de tipo animación de calle e de baile propiamente dicho. Cantos temas? 2. Bueno, pois imos cos dous temas. O primeiro imos a ser comedidos. O segundo xa podemos levantar un poquinho e remover. Cos dous. Cos dous, pois adiante. Bueno, ese forte aplauso para a Orquestra Rioleira de Vilamartín de Valdeorras. Gracias a vos, gracias. Boa tarde. Bueno, pois o dito, podéis bailar, podéis disfrutar da nosa presencia aquí, e nos ca vosa, por supuesto. Nada, moi contentos, o dito. Moitas gracias. O título da primeira canción dice Mari Carmen. Seguro que o conocedes todos.
Moitas gracias. A seguinte canción titúlase El Retorno. Moitas gracias e hasta sempre. Gracias a vos, Orquestra Rioleira. Non vos preocupedes, vamos facendo hueco e espacio, que desfrutedes do que resta do verán, que aínda resta moito tempo de verán, moitos días de verán. Vémonos despois efectivamente, porque aínda van a facer un especial fin de festa. Aínda que os que estamos aquí vemos o que vemos, os que están ao outro lado das nosas cámaras, video streaming, a través da canle de YouTube de Xosé Luis Foxo Live, o que están vendo é unha maravillosa imaxen de toda a contorna, de todo o que nos está rodeando, así que, bueno, teñen a visión duplicada. Vos estades aquí e eles nos están escoitando, pero tamén están vendo, pois eso, a través do dron e a través das cámaras, unhas imaxes grandiosas. Imos coa entrega da tesera da hospitalidade, pois un bo costume nesta ocasión recoñecer e, sobre todo, entregar ese documento de bronce que de algún xeito pois nos recorda ese pacto histórico entre a xente do Caurel e os romanos e que de algún xeito reflectía os dereitos das persoas. Bueno, pois eso é fantástico recordar ese momento. Alcaldesa, mestre Foxo, nos están acompañando aquí e vamos a xa temos con nos, por favor, se poden aproximar aquí cara ao medio, estemos aquí recibido, neste caso, en esta 27ª edición, vai a ser para Martín Alemparte, director da Axencia Galega de Calidade Alimentaria da Consellería de Medio Rural. Decíamos e agradecemos sempre a Xunta de Galicia esa colaboración con este evento do Filandón de Músicas do Caurel, e será neste caso a alcaldesa do Caurel quen faga a entrega dese documento de bronce con ese pacto histórico entre seres humanos, caurelás e os romanos xa facendo a trayectoria. Moitas gracias e forte aplauso para eles. Recibe este documento de dereito das persoas e agora neste caso Martín Alemparte, non sei se quere dirixir algunhas palabras, que me imagino que sí, a alcaldesa tamén, agora determinan neste xusto momento esa intervención. Alcaldesa, así tan amable, moitas gracias, boa tarde. Bueno, pois boa tarde a todos, benvidos aquí ao Caurel, benvidos á Ferrería, como sempre, é un placer estar aquí, como non, gracias a Foxo, pero bueno, para min hoxe pois é moi emotivo, das veces que máis me gusta haber feito esta entrega a Martín Alemparte, non?
fai pouquiño que se estrenou neste cargo que ten como director xeral de Agacal da Xunta de Galicia de Medio Rural, pero foi durante 23 anos o gerente do GDR Ribeira Sacra o Courel, non? Moitos de vos os conoceredes, leva axudado moitísimo a moitos proxectos e a dinamizar a zona. Somos o parque gracias a él, que foi o inventor desta figura e o que nos axudou pois, a tramitar todo. E, bueno, ahora está ali en Santiago, pero él vive aí en San Clodio e eu sei que vai a seguir mirando por toda a comarca e que nos vai a seguir botando unha man. Así que, de verdad, Martín, moitísimas gracias por todos estes anos e que sigas desde aí axudando todo o que podas. Eso é importante, a cooperación e a cercanía. Estemos onde estemos, Martín, gracias. Ben, pois, boas tardes a todos. E a verdad que cando alguén recibe un premio, o primeiro que ten que facer un agradecemento. Pero vadesme permitir a licencia para, en primeiro lugar, darlle un pequeno tirón de orellas á alcaldesa. E o motivo non é outro porque, en certa medida, trouxome aquí enganado. Enganado porque sí que é certo que desde que me nomearon ahora director da Axencia Galega de Calidade Alimentaria, chamoume para decirme si o día de hoxe podía acompañala ao evento do Filandón, si maior sorpresa para min de chegar aquí a toparme con este noble e a verdad que emocionante recoñecemento que a tesera de hospitalidade. A verdade é que non queda máis que decir esas palabras de agradecemento. Foron 23 anos traballando no que se deu en chamar nos seus orixes o Plan Caurel, que tamén fose o ben coñecedor de todo ese programa que se intentar potenciar todo o entorno do Caurel con esa figura dos programas de desenvolvemento rural. E a verdade é que a miña máxima desde que incorporei ali no ano 2001 a Asociación Río Lor, por aquel entonces chamada, para xestionar estes fondos da Unión Europea que veñen para desenvolver as zonas máis desfavorecidas, pois non estuvo outro cometido que realmente facer unha labor de dedicación dun servicio público. Así é como entendo o meu papel na xestión deses fondos públicos, e que, como me dicía Lola, pois agora nas miñas novas responsabilidades non o vexo de outro lugar, e de outra maneira, que non vai ser máis alá de realmente facer unha labor de xestión pública e o servicio de toda a poboación, agora desde o novo ámbito da calidade alimentaria, e que por descontado vai estar moi presente na miña cabeza, nas miñas tarefas, ni na miña intención de desenvolver algún tipo de proxecto que a calidade alimentaria que tamén temos nas nosas montañas. Como ben decía Lola, unha das figuras que se desenvolveu nestes últimos anos foi o recoñecemento para as montañas do Caurel por parte da UNESCO como se o Parque Mundial, e por que non hai que dicilo ben alto, non? Pois aquí temos uns grandes produtos agroalimentarios que lle demos en chamar os sabores das nosas rochas, cunha alegoría a ese patrimonio xeolóxico que temos nas montañas do Caurel e que nos fan diferentes e únicos no marco do contexto da xeoloxía de recoñecemento internacional, e eses produtos agroalimentarios que temos de referencia como a castaña, o mel, o viño ou as cereixas, que todos eles constan cunha festa de interese gastronómico e que esperamos, das miñas competencias novas, pois intentar seguir apoiando e botando unha man para que estas montañas do Caurel sigan permanecendo no recordo e que, como ven, esta parte musical de recoñecemento, porque non se perda, non se esqueza que todavía hai xente e hai vida no rural e que é unha forma de seguir mantendo vivos estes territorios. Sin máis nada, moitas gracias Lola e Focho por este recoñecemento. Moitísimas gracias. Gracias por a presencia, gracias, por suposto, por ser ben agradecido. E agora xa pois avanzamos xa poden acomodarse e desfrutar do acto musical que aínda queda moito, como ben advertía Kenya, e con moitas grandísimas persoas que teñen que aportarnos ese capítulo musical interesante. Chegará Isabel de Arcos de Vilamartín. Isabel de Arcos de Vilamartín. Está aí, Isabel de Arcos de Vilamartín, eu voulle dar aquí. Isabel de... Entonces, que? Contame, boa tarde. Vamos a poñernos aquí. Mira, vanche colocar aquí este micro. Isabel, moi boa tarde. Moi buenas tardes. Bueno, que tal? Contenta? Bueno, moi ben. Moi ben, que nos vas a cantar hoxe, Isabel? Pois, pedíronme unha copla. Sí. E teño que cantar unha copla. Pois hai que cantar unha copla. Parece bien? A min pareceme fantástico, eu creo que o respetable lle pareces moi fantástico tamén, o presencial e o que está outra vez de video streaming, así que, Isabel, o que queiras. Somos para ti, todo ouvidos. Pois ya. Canto unha copla. Pois veña, ese aplauso para ela de ánimo e aquí estamos, presentes, gracias. En un pueblo levantino, provincia de Castellón, con una hermosa joven, este caso sucedió. Un matrimonio que habitaba en disposición regular,
con un hijo y una hija de hermosura por igual. Ella Isabel se llama, de 20 años de edad. Un mozo la rondaba con cariño y amistad. Y al saberlo sus padres, con cariño paternal, a su hija le aconsejan que dejara la amistad. Ese hombre es un vicioso, un canalla y sinvergüenza, y si de él no te apartas, muy mala suerte te espera. Yo te juro como padre que antes de verte perdida yo prefiero matarte. Isabel no hizo caso a los consejos de sus padres y dentro de poco tiempo comprendía que era madre. Y al verse en aquel estado se presenta a su amante y le dice con cariño: debes pensar en casarte. Tú bien sabes lo que pasa y si lo saben mis padres me darán muchos disgustos porque no quise olvidarte. El mozo al oír esto le dice con gran deshoria: arréglate como puedas, yo no pienso en casarme. Y ahora también te digo que no vivas engañada, que desde esta misma hora ya te llevo olvidada. Isabel al oír esto, sin contestarle palabra, amargamente llorando volvía para su casa. Cogió papel y tinta y una carta escribió a sus padres y hermanos dándoles el último adiós. Y cogió una pistola que su hermano tenía, se fue en busca del mozo para vengar su amiguía. Trabajando en unas tierras, trabajando lo encontraba, y llegó la Isabel nerviosa, sobresaltada, acercándose a él, 2 tiros le disparó y cayó el mozo en tierra dando gritos de dolor. Al ver su mozo tendido, le dice con serenidad: tú te vas de este mundo, yo te quiero acompañar. Y empuñando la pistola, con energía y valor, contra su pecho dispara 2 tiros al corazón. Al lado del mozo cayó la pobre Isabel, pagando así la vida por aquel falso querer. En la ropa de Isabel encontraron una carta que cual llena de dolor contenía estas palabras: adiós padre y madre querida, adiós toda mi familia, que del mundo se despide vuestra desgraciada hija. Por ser una mala hija he llegado a este extremo, pero les pido perdón que al hecho no hay remedio. Y aquí se acaba la historia de esta valiente mujer que antes de perder su honra quiso vengar su querer. Ese fortísimo aplauso. Caramba Isabel, caramba y chegas para recibir o teu diploma por parte do mestre. Que tristes nos quedamos ao final, Isabel. Ai, como se nos arrepiou o corpo. Por cantar tamén. Moitas gracias, Isabel, claro que sí. A súa honra, a súa honra. A su honra, la honra de todos. Que Dios los bendiga. Efectivamente. Sorte, saúde e bendicións para todos, afortunadamente. E aparte, o digo eu falando dende o Grupo COPE, nunca mellor dito. Así que, efectivamente, bueno, fíxense vostedes, eu cando cheguei aquí, nos primeiros momentos, facía alusión ás miñas predecesoras. Neste caso, a Brenda González, que está aquí, que nos está acompañando. Brenda, podes subir porque vas a recibir a medalla do Filandón. Quero que lle dedes un fortísimo aplauso. Vouche dar 2 bicos, Brenda. Hola. Podería ser do outro xeito, aí está. Non podería ser do outro xeito, precisamente a condutora que durante tanto tempo estivo aquí, neste Filandón. Brenda, e eu non sei porque chegas aquí, chegas a recibir a medalla do Filandón e me imagino que se remese absolutamente todo. Bueno, é que eu estaba pensando antes de vir aquí e dicía, claro, isto do Filandón a min remíteme a ese ano 2017 no que eu comecei a presentar este festival e me subín aquí.
pero non solamente ao 2017, porque eu xa viña dende cativa aquí. A miña familia traíame aquí a esta festa da nosa música tradicional, non? Entón son moitos recordos. Imagínome aí sentada, pois, no ano 2003, co meu avó, recórdome nese momento, recordo ver a meus pais bailar, recordo moitas cousas que ao final tamén son unha historia familiar, non? E xunto contigo sempre, ademais, está de ben que tú tamén, aparte de recibir esta medalla de algún xeito, a compartes tamén coa túa compañeira de escena, que tamén contabas, ademais, que viñas da mau dela nos teus inicios, e me imagino que isto é algo que aínda que chega a ti, pero sempre se traslada un poquinho máis emocionalmente. E tanto, porque, bueno, eu cando cheguei aquí estaba Manola Porto, non? E Cabo Dela, pois, foi unha escola, non? É distinto ver o Filandón sentada como espectadora a ter que poñerse a presentalo. Entón, estar ao carón de Manola Porto, incluso me atrevería a dicir, Monse, que ti non o sabes, pero eu viñen aquí, pois, con 16 anos e vinte a ti presentar. E quedouseme moito o teu xeito de comunicar, de interactuar co público, todo iso, e tamén ti fuche referente. Pois moitas gracias, Brenda, gracias a ti. É un placer compartir con vos, pero sobre todo é un placer, bueno, terte aquí e facerte partícipe do xeito que tú deseses. Ao final, as xentes do Caurel sodes quenes mandades, quenes dirixides e quenes queredes estar en cada momento que decidades. Así que nada, Brenda, moitísimas gracias, moita sorte no teu futuro xornalístico, que a vida te acompañe e que, bueno, que te vexan os teus veciños cada vez que queiran e no momento que decidan. Bueno, temos aquí Ricardo, creo que está Ricardo entre Foxo aquí, dirimindo entre ambos los dous, a vosa ben querida, así que abrazádela con moito cariño, claro que sí. Podedes aplaudir con ganas, Isto ten que remexervos ben, sobre todo se a tedes dende tan pequeniña, pois a verdad que é un placer. Non eu falo dende o punto profesional, como profesional da comunicación, pero obviamente recoñezo esa parte emocional que queda nun acto cando un ven durante moitos anos ou acude durante moitos anos, iso é algo que se levará sempre. Brenda, onde vas a poñer? En que parte da casa vas a poñer? En que parte da casa? Home, pois imagínome que na miña habitación gardo cousas que para min teñen un gran valor emocional, entón imagínome que estará aí na miña habitación. Pero na miña habitación do Seixo, da miña casa do Seixo, que quero aproveitar para compartir esta medalla con toda esa xente da miña casa, da miña aldea, do Seixo. Porque eles ensinaronme a palabra filandón, e non solamente me ensinaron esa palabra, senón que me ensinaron o valor que ten esa palabra. Porque grazas á xente do Seixo eu aprendín a amar unha lingua, a amar unha cultura, a amar un país, a amar a Galiza. Así que vai para a xente do Seixo. Moitas grazas. Moitísimas gracias a ti, Brenda. Bueno, pois unha vez, nada, vas te quedar aquí conmigo porque ahora vas a anunciar ti quen vai entregar a medalla do Filandón. En este caso, mira, pois vai a ser seguidamente, voulle deixar a Brenda que anuncie a seguinte medalla do Filandón. Ai, bueno, Brenda, si é un placer, xa que estamos aquí xuntas, para mí é un placer. Obviamente, xa che digo, non existe presente se non hai pasado e non hai futuro se non avanzamos todos cara ao futuro. Adiante. Moitas grazas. Bueno, pois sí, me tocará a min presentar algo neste Filandón, grazas á xenerosidade de Monse. E nada, unha das cousas que a mí sempre me gustou moito pois foi entregar medallas de Filandón, presentar a xente que subía aquí a recollelas, porque, bueno, todas tiñan o seu significado. Así que agora chega a entrega da medalla do Filandón a Xosé Canosa, presidente de Airiños da nosa Galicia, de Santa Coloma, de Gramenet, en Barcelona. E recibímolo con ese caluroso aplauso para que recolla tamén pois a súa medalla do Filandón. Moitas grazas. Pois graciñas, Brenda, gracias. Un placer, un placer. Noraboa, gracias, Brenda, gracias, nada. E seguimos disfrutando, nada, sigue disfrutando, por favor, da túa casa, da túa terra, de todos os teus veciños, gracias. Foxo, sí. Bueno, espera, Brenda, que creo que quere decir algo. Estamos entregando esta medalla do gaiteiro de Meiraus, que é único en Europa, que é un documento de 1614 a Xosé Canosa, que é un home que se dedica a facer patria en Santa Coloma de Gramenet e en todo Cataluña. Fai cultura galega. Eu teño a sorte de haber estado nun concerto que organizou no meu humilde honor. Entonces, moitas gracias. Aí estamos honrados de que nos visites. Hombre, claro, unhas palabrinhas. Bueno, para min é un honor moi grande estar nesta tierra onde un veciño de aquí, un veciño que se chama Urbano Rodríguez Bisuña,
que desta tierra e de Ferrirós de Arriba, sempre me failaba do bonito que era isto, pero logo cando conocín a Suso e logo conocín aquí o amigo Xosé Luís, dime conta de todo o que enterra aquí. Vos tedes aquí algo moi importante é un defensor da terra que é Xosé Luís Foxo. Xosé Luís Foxo é unha persoa que, vou falar así porque es que estuvo en Cataluña e ali fixo patria tamén. Empezou cunha escola, empezou enxendo a xente coa gaita, fixo a escola de Toxos e daqui deixou moita xente que aprendeu e enseñou gaita ali en Cataluña gracias a él. Co tempo, el veu pa aquí e fíxose un home importante defensor da cultura galega, un home importante que fixo logo o que fixo que xa conocedes todos moito mellor que eu. E isto é unha cousa que non podedes perder, é unha cousa moi importante que coido que co respaldo da alcaldesa que está aquí e o respaldo de Xosé Luís, coido que sempre tedes que apoiar os veciños este acto. Este acto é moi importante para todos, coido que é o mellor que podedes facer polo vosso entorno, por este maravilloso entorno que tedes, que todo é verde, verde por todos lados, alcaldesa, verde por todos lados. É un Xosé Luís aquí que non vai a queimar nunca na vida porque ten corda para rato. Gracias, Xosé Luís, e ademais, desde aquí, me vou comprometer a traelo o ano que ven tamén a Santa Coloma de Gramenet, onde fixemos un homenaxe moi merecido. Este ano que ven teño unha sorpresa moi grande que logo chamarei e deixarei constancia do que non facer con el. Gracias por todo isto e gracias a eles por estar aquí e apoiar este acto. Gracias. Pois moitísimas gracias, Xosé Canosa, gracias. Bueno, tomará nota Ricardo Locai porque cada ano que sube pois vai incorporando eses novos galardóns que recibe o mestre Foxo, así que xa ten ese convite especial tamén agora que quedou aquí totalmente explícito. Moitísimas gracias. Jacinta, estás preparada, Jacinta? Aí temos a Jacinta Fernández Alonso de Lentellais o Bolo, a miña boa querida amiga tamén, como eu lembraba, a semana pasada, o sábado pasado, estaba xustamente participando na 7ª edición do Serán da Seitura no Concello de Manzaneda, ali en Ourense, e entón, pois claro, temos aquí a estas nosas cantoras que se nos van desplazando de provincia a provincia e con toda a memoria viva, con toda a mobilidade, con toda a alegría, e con todo que nos tes que ofrecer. Jacinta, dame un abrazo de novo. Ai, Jacinta, ai, vamos, guapísima. Vamos así. Bueno, que vas a cantar, Jacinta? Pois vou cantar un cantar... Aí, diante do micro, Jacinta. Un cantar que se quei da miña bella cachola. É que a túa cachola dá para moito. Dá para moito. Eu digo firmo por chegar a súa idade. Eu cando fago a lista do supermercado, olvídome da mitade. Pois imaginadevos vos con todo o que elas saben. Esta gran memoria viva. Jacinta, cantamos? E vou a ofrecer a señora Carmiña Foxo, que leva 3 anos que non a vemos. Ben. Bueno. Moi importante. A ver se sei, como me olvídase. Cando que irás, Jacinta? Son cantante da Saitura dos anos 48 e tamén canto as coplas que os cegos nos vendían atravesando os montes, bosques e tamén ríos hasta chegar a Pacela, donde se fai grande festa. Meinas cantantes de Tribes, Rogelio da Cebeda, Jacinta de Lentellais, a cantar o filandón, co patrón nos invitou. Eu acepto a invitación con toda a miña ilusión, porque xa fai xa 10 anos que veño filando a señora Conchiña e o señor Fuxo fundou de lado do río Lor. Gracias a todos. Gracias, Jacinta. Aí chega o mestre, o señor Foxo, non ven Conchiña, pero ven Foxo a entregarte este diploma. Jacinta Fernández Alonso.
de lentellais o bolo. Bueno, ya veremos por aí, a seguiremos vendo, seguiremos disfrutando. Señora Cunchiña, de parte de Jacinta, do fondo do corazón, e a todo o público que nos escuta. Non me digades que isto non é un cariño, non paga a pena vir aquí a disfrutar deso, deste corazón aberto. Ao final non nos costa nada ser naturais, ser abertos e, sobre todo, pois o que decimos, trasladar as emocións pois dun xeito lixeiro, dun xeito práctico. Paula Pintos, da Coruña, que xa estás aquí. Ves hidratada, ben hidratada. Paula tamén nos acompañaba o ano pasado en Manzaneda. Quedamos encantados coa súa voz, alá cando estivo en Ourense, e agora Paula, ela sempre fai tamén un huequiño para acompañarnos. Paula, que tal? Moi boa tarde. Boa tarde. Ou vos serán. Vos serán. Verdad, vos sí, serán. Sí. Paula, tes unha voz prodixiosa. Bueno, moitas gracias. Unha voz maravillosa. A ver. Contanos, ves, de onde ves en este xusto momento, antes de achegarte hoxe aquí o Caurel, de onde nos viñas? Bueno, pois veño da miña casa da Coruña, e nada, collemos carretera e fai un ratiño que chegamos para aquí. Estou moi agradecida, un pouco alucinada, non, con este lugar, precioso, co que aquí está correndo, sí, co valor que ten un encontro así, non, de xuntar a música, que é un espacio importante, fundamental, non, para as emocións, todo que viveremos de boa enerxía. Como denominamos os teus temas, as túas cancións? En que foro nos involucramos para saber que é o que vamos a escoitar? A ver, eu non veño dun entorno especialmente musical, pero sí que sinto que de alguna maneira a miña voz ven das mulleres da miña vida, da miña nai, da miña abuela, quen sabe, non? A miña nai e a miña abuela cantaban, eu de alguna maneira sinto que a miña voz pois ven dali. Entón, pois teño unha especie de chamado pola música, polos contextos de tradición oral. De alguna maneira chámame, aínda que non o teña vivido tan en primeira persona, pero vamos, que teño un chamado aí para min cada vez máis obvio, máis potente. Compartamos de seguido este chamado que nos vas a interpretar, Paula. Pois traio unha tonada de Asturias recollida en Ancares, que tiven a fortuna de traballar cunha compañeira nun proxecto de artes escénicas, non? Entonces esta recollida é da familia desta rapaza, chamase Cristina Romero, ela é bailarina. Entón tivemos a sorte de traballar nun proxecto en torno a esta memoria, en torno a esta tonada. Pois nos quedamos con elo. E despois voume atrever, porque atrevida o ano pasado convidaronme a Seitura, e voume atrever con moito respeto, sentíndome moi honrada e nerviosa tamén, a cantar un canto de Seitura. Quería yo adicar a Ludivina Pérez Ricoi, por suposto a Xosé Lois Foxo, que me convidou e que, estáme aí descubrindo uns espacios impresionantes, maravillosos. Vamos allá. Paula, sin nervios, con alegría, estamos en familia musical y en familia de corazón. Fuerte aplauso para ela. A disfrutalo, gracias. Hay una línea trazada, hay una línea trazada que es
collada. Atraviesa la collada y sube a Mieres arriba. Ya indo eu, ya pasear pola tarde 2 horas. Y a ver estar non a xinela, túas doncellas hermosas. Y ai, era moito blanca, outra morena graciosa. E ai, namorei, me da morena, de bela tan generosa. E ai, la blanca que aquello viera, pronto se mostrou queixosa. E ai, calle usted, señora blanca, non sea tan envidiosa. E ai, que moi pronto lle direi lo que al moreno se importa. E ai, de preto son las alhajas da Virgen Nuestra Señora. E ai, de preto son las alhajas con que la iglesia se adorna. E ai, de preto
e o Padre Santo de Roma. Noraboa, Paula Pintos, a Coruña. Recibirás ahora a continuación da man da alcaldesa do Courel e de Xosé Luis Foso a medalla do Filandón e, por suposto, tamén este diploma acreditativo. Bueno, os nervios eran nervios, pero non eran tan nervios. É unha experta, unha veterana, e aínda que a veces parece que nos justificamos con que algo parece que non poida salir como queremos, pero eso non son ni máis ni menos que esas falsas expectativas que a veces creemos sobre algo que non vai suceder nunca. O fai extraordinariamente ben, é un placer vela por o Courel e obviamente seguiremos disfrutando. Gracias, Paula. Moita sorte, moita fortuna e bo verán. Gracias. Rogelio, xa estás aí. Non sei se ves Rogelio Aceveda, de Aceveda. Non sei se ves afónico ou non ves afónico hoxe. A semana pasada, que volto a recordar neste caso tamén, estaba na Seitura do Serán, no Concello de Manzaneda, na súa 7ª edición, estaba, verdad, andabas aí ca gorxa algo medio. Andaba un pouco de troula e collín un resfriado. É que claro, andades de festas por aí en Manzaneda, non parades, e ao final, claro, resulta que vimos aquí, bueno, que vamos... Que nos traes? Que nos traes, Rogelio? Bueno, por nada, boas tardes a todas e a todos. Vou cantar un cantar que lle escribín ao povo, a ver como sale. Sempre sae ben, Rogelio. Vamos a ver. Pois ese aplauso a Rogelio. Que dice así. Polo carreiro da Corga suba a miña burriquiña con 3 tegas de castañas. Sube, sube dando voltas sin levala pola corda. Salimos do Burgaceiro, vamos polo val arriba, chega o Rouso do Muiño, fai un gesto ás orelliñas, quere facer descansiño. Vamos carreiro arriba, camiño da cercadura, ali mira de reollo a costa da fonte que é moi dura. Ven o lameiro da baixo, no cimo ten unha poza, ela mira do camiño. Ela mira do camiño, sabe ben que non lle toca o lameiro do tío Julio. Desde ali xa ve a fonte, bebe no pilón do medio, eu bebo no da direita. No lavadeiro á esquerda unha muller lava a súa pineira. Que fermosa esta aldea, que fermosa a Aceveda, mirando a desde Pereira. Vamos polo pobo adiante, e o chegar ao apartadoiro, pegan os heróis no suelo. Mira pa min, como di, quítame a carga do lombo. Rogelio, sempre un placer escoitarte, sempre un placer. Entra Marco Foso para brindarche este diploma acreditativo. Vai sumando diplomas. Moitas gracias a todos. Gracias a ti, Rogelio, un placer. Pois eso, que viñeras nesta viaxe, estar aquí acompañándonos neste Filandón, 27ª edición de Músicas do Courel, na memoria de Cindy Carrera, Domingo Neira, de Sestoso de Oencia. E xa temos con nos aquí a Fiuca. Fiuca, dame un abrazo, Fiuca. Vamos aí a chucharnos.
Vamos aí a chucharnos, como nos gusta despois da pandemia, quedamos aí pegadas. Claro que sí. Canta faltiña nos facía despois da pandemia chucharnos deste xeito. Ah, que sí. Me deixaches el color de tu carmín, non? Pois non pasa nada, que agora vou lúcida e lucida. Moi ben. Fiuca, comiches ben, descansaches, ahora temos unha temperatura extraordinaria. Que tal? Maravilla. De maravilla, verdad? Bueno, que vas cantar, Fiuca, hoxe? Bueno, primeiro saludar a todo este público, Claro. a Conchiña que nos estará vendo, Aí está. que a botamos de menos. Sempre. Sempre, e a Blandina que non puido vir porque está un pouquiño mala, e como non a señora Jacinta de Lentellais. Hombre, Jacinta que manda saludos a diestro, siniestro e al mundo entero. Claro que sí. Pois Fiuca, imos alá cando queiras. Onte pola tarde encontreime ca Carmiña que estaba na aerosol cantando a Maruxiña. Mira, Maruxiña, non vayas a erva porque ven o vento e toda xa leva. E toda xa leva, mira, Maruxiña, non vayas a erva. Mira, Maruxiña, mira o teu refaixo, que o leva roto por riba e por baixo. Por baixo e por riba e por baixo. Mira, Maruxiña, mira o teu refaixo. Mira, Maruxiña, mira como veño, unha borracheira que non me deteño. Mira, mira, Maruxiña, mira, mira como veño. Ese forte aplauso, Fiuca. A mí me gusta o final. Eu o final sí que o sabía, Fiuca. Bueno, olvideime de saludar ao meu fillo e a miña nora que nunca foi posible poder vir porque era días de laborales e teñen que traballar. E os están? E este ano estánme acompañando. Bueno, pois noraboa, noraboa por estar aquí, por compartir. Bueno, estades contentos. Ten máis memoria ela que a vos, seguramente. Hombre, faltaría máis. Foxo, entrega ese diploma a Fiuca de Trives, moitísimas gracias. Guapa, claro que sí. Guapa, como nos gusta aí. Como nos gusta aí aderezar estes momentos. Graciñas. Fiuca, sigue disfrutando esta tarde, que nos vexamos noutras ocasións. Gracias, Fiuca. Bueno, e xa damos paso a Carmen Penín con membros da Real Banda de Gaitas e Tatiana Kostomarova. Con Carmen falarei un momentiño, pero toda vez que lle vayan xa colocando algo, vou a comentar que ela, se algún dato teño mal, a min me encanta, porque claro, antes eu son da xeración de abrir as enciclopedias, pero ahora abres Google e a veces te mete cada unha doblada. O sea que eu vou aportar un poquinho de información túa, pero ti despois me comentas si exactamente vou por bo camiño. Carmen Penín nada en Covas os Blancos, compositora, cantante, produtora e representante artística galega. Compositora prolífica e heterodoxa que se sente cómoda nos límites entre os xéneros e ten variadas influencias, dende a canción tradicional e o jazz ata música culta, sacra e sefardí e músicas do mundo, que a acompañan dende a temperá idade na emigración nun contexto multicultural que ela une as fortes raíces de Arraianas e de O Morrazo. Co seu traballo Cantos de Terra e Sal fai dos seus romances, e cancións tradicionais un xeito de render homenaxe ás mulleres do mar e do interior, en especial a súa avoa, muller comprometida coa igualdade e coa loita contra a violencia de xénero, a ablación femenina e a memoria histórica. O 14 de agosto de 2023 estrenou o himno a Virxe dos Xurés e, ademais, eu, por exemplo, que me gusta rebuscar en Spotify, atopei aí de todo. Pero me vou quedar con algo que me gusta moito, un título, Herdeiras. Herdeiras, me parece que ten unha profunda mensaxe. Carmen, cando decidas acompañarme e acompañarnos, te saúdo aquí. Moi boa tarde, moi bo serán. Ela xa xa todo preparado. Que tal, contenta novamente de participar nun filandón?
máis que contenta, honrada. Honrada, a honra é de Moi todos. honrada, porque ao de final, verdad. dame 2 bicos, Carmen, encantada. A mí é que son unha chuchona e son moi cercana e entonces me gusta vervos así de preto, sonreírnos, mirarnos cos ollos, pero máis que cos ollos, coas miradas, entre mulleres, ademais, saber que tamén hai homes, pero saber que tes unha mensaxe moi profunda tamén para todas elas. Pois sí, a verdade é que as mulleres da familia marcaron moito a miña maneira de cantar, aínda que tamén hai homes da miña familia que foron cantores, pois como estes cantores, estas cantoras que estades aquí, que non, a vida non dá sempre as mesmas oportunidades a todos, verdad? Entón, pois cantaban nas festas ou nos fiadeiros, tiñan moi boas voces, pero non se podía vivir deso. Entón, eu son un pouco a venganza dos pobres. Me encanta, Carmen. Mira, me imagino que tamén o verán para ti, o verán para os artistas sempre moito máis, eu non digo complicado, implicado, porque hai xente que dice, cando chega o verán, temos un montón de actuacións, temos unha agenda xea, complicada, non, máis ben implicada, co espectador. En que andas, Carmen? Bueno, seguimos co espectáculo infantil de A Fraga de Pasacorrendo, que de feito, por se alguén lle cadra, o martes facémolo en Quiroga. Fantástico. Sí, aí para os nenos e nenas do campamento. E, bueno, pois vamos un pouco tamén cara ao espiritual. Facemos música meditativa, coa música das plantas, sona moi raro, sei que sona raro, pero temos un aparato que fai escoitar as plantas, señoras e señores. Que maravilla, de verdad, eu me quedo, a min que me encanta a meditación e o mindfulness e todo o que sea contacto coa energía, creo que isto xa é... Convidada quedas, Convidada quedo. Bueno, Carmen, que nos vas a interpretar hoxe? Hoxe vou estrear unha peza que para min é moi especial, porque naceu como un poema na ermida aí do Cebreiro. Entón está dedicado á Virxe do Cebreiro. E agora, 2 anos despois, puxenlle música, teño a enorme honra de estrealo aquí. Para min a Virxen é pois, o eterno feminino, a nosa forza creadora, a protección, pero tanto en homes como en mulleres. Quero dicir, esos son cualidades que penso que temos todos e as cultivamos, non? Pois noraboa, Carmen, que desfrutes, que desfrutemos sobre todo, noraboa por ese proxecto tan cercano, tan próximo, tan emotivo, no que, ademais, o sensar está aí a flor de piel. Eu sempre digo que as sensacións pasan por o sensar e iso é o que, ao final, temos que vivir todos. Gracias, Carmen. Eu non sei se xa están todos preparados. Canta ela e despois acompañades. Fantástico, pois ese forte aplauso para Carmen Penin e despois acompañarás a Real Banda de Gaitas e Tatiana Kostomarova. Gracias. Só quería dar primeiro as gracias, que non as din. Expresar de novo a miña admiración ao maestro, aquí a Xosé Lois Foxo, por ser ese incombustible home que fai posible este encontro e outros. Il sabe que dos que fai este é o meu preferido, verdad? Non minto. Pois imos alá dedicada á raíña fermosísima e a todas as cantoras e cantores que hoxe están aquí. Mai do pan e o vento, dona das aves e o sal, enche de amor o noso pensamento, ela manda e ordena que lle faga un cantar. Pedras e xestas seu leito, señora de nobre beleza, con pobres trapiños vestida, que ela non quere, que ela non quere materia nin riqueza.
Moitas grazas. Estamos un pouco soiños aquí, que veña máis xente boísima, bravísima. Como esta canción a sabedes, porque a sabedes, hai que cantar, eh? É sempre un placer volver aquí a Seoane. E cada vez que veño fago algún amigo ou algunha amiga nova. Dentro de pouquiño coñezo toda a aldea. Para min esta é unha das citas imprescindibles, a que máis penso eu no ano, sempre moi esperada, porque sodes de verdad maravillosos. Sodes unha xente acolledora, cariñosa, dende o primeiro momento que nunca me virades, como se fora da familia. E o mesmo conta para estes músicos magníficos, para o maestro Foxo. Entón, pois, aquí estamos e seguiremos estando mentras nos queiran. Por certo, Mauricio Polsinelli é o meu pianista, é o que me aguanta na casa tamén. Estamos ben así? Sí? Teño unha nena pastora, delgada como un salgueiro, como unha breliña verde que dobra pra onde o quero. O baixando monte, baixando, baixando, o baixando monte, polo monte abaixo. O baixando monte, baixando, baixando, o baixando monte, yo pensa la noite. Pastora que vas coando, onde vas tan pensativa, e o teu amor no caurel vai afondando a ferida. O baixando monte, baixando, baixando, o baixando monte, polo monte abaixo. O baixando monte, baixando, baixando, o baixando monte, yo pensa la noite. Que
baixando, baixando, o baixando monte polo monte abaixo, o baixando monte, baixando, baixando, o baixando monte yo pecha la noite. Bravo, rapaces, bravo. Moitísimas grazas, moitísimas grazas. Estou aí lento a veces, unha quere acender pero non acende. Estamos no momento rápido. Gracias, Carmen Penín, moitísimas gracias a ti. Membros da Real Banda de Gaitas, Tatiana Costomarova, por suposto, compañía, isto dá gusto sempre escoitar. Seguimos a continuación coa agrupación musical do Caurel. Xa se irán aproximando ata nós e eu a ver se teño a oportunidade de falar con algún dos integrantes. Compañeiro de Sonido Canto son a agrupación musical do Caurel. Vamos, claro, vouche facer un pequeniño reconto para saber máis ou menos pois, no momento de recibilos. Me imagino que sí que estarán aquí connosco, e así xa me comunicará ahora Quique de realización. E antes de nada, ahora sí que vou aproveitar un poquinho, porque ao principio vos comentaba que de moito se coñecido recopilatorio que Xosé Luis Foso ten de milleiros de músicas do Caurel, que foi rescatando entre os anos 1968 e 2008. E a min gustaría ir contando algunhas das cousiñas que aparecen pois en diferentes partes dos seus volumes. Ten 3 volumes deste recopilatorio e, por exemplo, nun deles, no terceiro volume, contaba Foxo no seu recopilatorio que existían personalidades únicas como é o caso da avoa do Filandón. Lembra a señora Elvira Touzón Quiroga cando ela narraba que ian camiñando 18 kilómetros a feira a Quiroga con cestas de ovos a cabeza. Nunha ocasión, cando botaba as ovellas ao monte, a súa mamá deulle unhas coplas e díxolle: aprinde as que chas han de preguntar. Non se imaginaba naquela nena prodixio que un século despois nós seríamos os encargados de pasarlle esta lección. Seguimos rescatando máis palabras de Xosé Luis Foso nesta obra recopilatoria do oficio do brindador, dos máis valorados naquel entón na cultura das bodas da contorna do Caurel, Lóuzara e o Incio, a Puebla de Brollón e mesmamente no lado de León de lingua galega. A contratación dun bo brindador de adentro era sen dúbida unha parte da dote que se daba a noiva, un recordo para toda a vida. Resalta Foxo neste recopilatorio que, dado o valor do brindo, o máis xenuíno cantar de boda entre as terras de Occidente, eles a propuñan se xa declarado pola UNESCO Patrimonio da Humanidade. Seguía lembrando Foxo nese seu recopilatorio a música e a palabra, a devoción e o sentimento. Lembraba nunha ocasión cando se achegaban a cantora de Flor de Rei Ríos, Pilar, que denantes de iniciar o cantar se santiguaba como se algo moi importante fose facer. Poucas cousas haberá tan fermosas como a imaxe dunha veterana muller cantareira transmitindo toda a emoción e paixón dunha bella copla de cego. Seguía narrando Foxo que foi moi común como se vendían nas feiras as bellas historias de cegas ata inicios de 1960. Foron moitos as persoas que as coleccionaron, atopándonos aínda hoxe con arquivos persoais de incalculable valor. Normalmente cantábanse en familia ou cogando no monte. Lembra Foxo que se trata de perpetuar, non de descubrir, perpetuando para nós e para as futuras xeracións estes legados. O ouvido, papel e lápiz eran os medios cos que contaban naquel momento. Nós, ou eles na actualidade, temos a sorte de ter todo registrado en audios ou vídeo. Tamén foron relevantes, por suposto, os poetas e escritores do Caurel como Uxío Noboneira, autor do poema Pastora do Caurel, que coa música de José María Raposo é considerado un verdadeiro himno do Caurel. Tamén están María Mariño, Ángel Fole ou Mercedes Vázquez Saavedra, entre outros. Eu, cando estén todos colocados, xa dou paso, e mentras estaba relatando algo fermoso que partiu precisamente do grande do Caurel. Así que, cando o meu compañeiro de son xa preste xa servicio co seu último micro, adiante, e xamos já ese aplauso para a agrupación musical do Caurel. A disfrutalo, gracias. Gracias. Sí. Bueno, imos tocar as únicas que sabemos dúas. Entonces, o director é Xan de Vilar,
e dice que toquemos o Paso de Eiriz. Houve un error aquí. Agora empezamos ca outra que sabemos, pero é o Paso de Eiriz. Tarari. Vale, pasan nas mellores familias, eh? E esta chama se vale na punta do pé. Bueno, moitísimas gracias á agrupación musical do Caurel. Van a seguir ensayando, prometen seguir ensayando moito. Unha maravilla, bailamos que apunta do pé aí, mestre. Solo nos botaba, a min que me gustan tanto aí esas danzas dun lado cara a outro. Vayan despacio, vayan continuo, que esta baixadiña, aínda que parece moi lixeira, é un pouco contraproducente según que momento. Mariluz Pombo de Arnade. Creo que xa está por aí Mariluz Pombo de Arnade. De Arnado, perdón, de Arnado. Perfecto, gracias, mestre. Moi ben, agora vou falar con ela, que ademais agora unos entran, outros van. Mariluz Pombo de Arnado. Que precisades? Precisades algún acompañamento musical? Sodes dúas?
A última hora, contame, como foi ese acordo de última hora? Contame ti. A acordo de última hora dixo, tes que me acompañar. Con que instrumento? Ou cantando ou que instrumento? Sí, cantando. Bueno, habitualmente facedes dueto ou non? A veces, sí. A veces. Mariluz, contabas ou non? Contabas cantar? Sí. Sí, bueno, aproxímate xa si queres aí. E ademais estás aí co pandeiro, a percusión, aí está. Bueno, aí me gusta a compañía. Mariluz, contanos, como vai a vida musicalmente? Estupenda. Estupenda. Sí. Mais alá do filandón, onde andas nada deixando o máis. teu facer? Nada máis. Na casa? Cando menos na Canto, casa? Na ducha, sí. Na ducha. E levas ese folio á ducha? No. Non. Necesitas, mira que están aquí as veteranas que viñeron sin papel e van a decir, hai esta xente nova, Esta que, memoria. verdad, hai Mariluz. Bueno, vamos alá cando decidades. Eu creo que está, sí. A ver se montamos algo máis para poñer o papeliño, non, Marco? Vai a ser moito máis doado. Non fai falta, non? Ti tamén fai falta, compañeira, faiche falta? Sí. Bueno, tamaño escribimos, a mí me gusta moito letra grande. Bueno, eu xa cando traballo, eu acordome cando era nova, escribía tamaño 11 no ordenador, xa vou no 20 con gafas e con todo. O sea que eu me imagino que neste manuscrito, que os manuscritos quedan super originales, unha pinza, Marco, necesitamos unha pinza de pelo, de roupa, do cinto, hombre, xa temos aquí. Aquí temos. Bueno, que nos vas a interpretar? Non vai. Que nos vas a interpretar? A ver, aquí, mira, se centramos aquí, aí, mira, centramos aí, vamos, ai, que non chega dunha parte, vamos ter que inclinar. Temos que pedir medidas, para outra ocasión pedimos, ai, malo será, que non veña unha ventisca. Que nos vas a interpretar? Un romance da Melinesa, que está Vale. escrito en castellano, pero seguro que todo o Caurel o cantaron siempre. Pois temos a acompañar, aí temos precisamente Mariluz Pombo de Arnado e a súa compañeira que se chama Tere Pombo. Tere Pombo, bueno, irmá, entonces. Sí, sí. Bueno, vaya familia. Adiante, aplauso para elas e acompañantes musicais tamén agora. Por aquellos prados verdes, por aquellas praderías, bajaba la Melinesa, mi Dios, que bien parecía. Con el vuelo de la saya todas las flores cogía, miraba de un lado a otro por ver si alguien la veía. Solo la vio un caballero traidor que la perseguía. ¿A dónde vas, Melinesa? ¿A dónde vas, prenda mía? Voy a la boda de un primo que casarse pretendía. Nos casaremos los dos e iremos en compañía. Echan los dos a correr por aquellas praderías hasta llegar a aquel bosque el más espeso que había. ¿Quién mató a ese caballero? Mi Dios, ¿quién lo mataría? Contesta la Melinesa sin miedo ni cobardía. Lo he matado yo, con las armas que él traía. Él me robaba el olor y yo le quité la vida. Perdón, por favor. Bueno, Moitas ese gracias. fortísimo aplauso a Silmás Pombo. A mí me encanta cando sucede esta naturalidade e ademais casi me lembro pois ao mellor cando erades pequenas que vos daba risa, claro, hombre, que eso sucede en todas as familias, empezamos a cantar e cando empezamos a rir non hai máis. Nos despedimos así, xa Silmás Pombo os acompañantes musicais. Gracias. Bueno, non sei si Gracias. ahora está, gracias a vos por acompañarnos, gracias. Que teñades un feliz verán. Esperade, tedes aí un diploma, efectivamente, eu estaba agardando ahora para ver si o mestre Foxo vos brindaba, como ten que ser, este paso por a 27ª edición do Filandón de Músicas de Caurel. Gracias. E que non che dé a risa, Mariluz. Que bo.
resulta gratificante. Gracias, pasadeo moi ben. Non perdades nunca ese sentido do humor. Digna de Vilanova, está por aí Digna de Vilanova, ou xa vin? Digna, aí estás tamén, aquí chegou da Seitura, que tamén a semana pasaba. Ela chega sin papel, trae ben claro o que quere cantar, o que quere contar e o que quere saudar. E iso é significativo. Estamos entrando xa na recta final deste filandón, pouquiño temos e nos queda xa por abrazar musicalmente, pero sí, obviamente, pois eso, rendir ese tributo especial sempre a raíña do filandón. E Digna, perdonadísima, Digna, moi vos serán casi noite, porque estamos pois a partir das 9, xa casi podemos dicir as 9 da noite. Que tal, Digna? Como vai todo? Que tal esa viaxe? Que tal estás? Como vai o verán? José, a ver se agora. Un día perfecto. Temos con Digna un día perfecto compartido por o resto de compañeiras. A ver, vou aproximarme eu mentras o compañeiro está. José, vamos a poñer outro. Veña, pois vamos. Digna, decíamos, un día perfecto e maravilloso. Sí, estupendamente. Que ben o pasaches, comiches ben, viaxaches ben. Ben, viaxei ben, é todo perfecto. E agora que nos vas a interpretar, Digna? Mira, iba a cantar un romance tamén, pero como xa se cantaron tantos romances, xa se fai un pouquiño tarde, vou cantar unha máis cortiña. Bueno. Para acabar un pouquiño antes. Como deseses. Porque xa a xente xa se cansa tamén. Como deseses, como a xente cando está aquí está, porque non ten outra cousa tampouco máis importante que facer que estar neste filandón. Mira o que di a raíña, a ver se vamos a vir aquí e vamos a ser comedidos co tempo. Vamos, pa unha vez o ano como para regañar no tempo e regatear. Ao final acaban cansados. Veña. E facémonos pesados. Digna, non, de pesadez nada e de sabiduría e de tempo todo. Ese forte aplauso para Digna de Vilanova, gracias. Ese aplauso. Bueno, pois vamos a empezar. Boas tardes, Maruxiña, vouche decir unha cousa. Si tú me queres a min, eu non me caso con outra. Que te quero ben o sabes, non precisas preguntar. Fai un ano que che dixen que me quería casar. E vaite dai, xa podes marchar, que na miña vida che volvo falar. Che volvo falar, e vaite dai, xa podes marchar. Dame un bico, Maruxiña, non me faga rabear, que xa vai vindo a noitiña, e teñome que marchare. Agora pídesme un bico, logo dispois é un abrazo, e así pouquiño e pouco queres entrar no palacio. E vaite dai, xa podes marchar, que na miña vida che volvo falar. Che volvo falar, e vaite dai, xa podes marchar. Digna, xa cantábamos todos, que a sabíamos, esa sabíamola. Bueno, pois ese forte aplauso, Digna, que o disfrutes agora o que resta de actuación, e xa, pois eso, a acomodarnos. Gracias, Digna. Digna de Vilanova, ese diplomiña, claro que sí, claro que eu estaba aí agardando por Marco, que ademais vai a ser agora o seguinte intérprete, xunto con Manuel Douteiro, así que graciñas, Digna. A pasalo ben, a disfrutar, e bueno, e Marco, xa estás en Estea. E Manolo, claro, Manolo Douteiro. A mí me gusta cando suben os artistas que con ese pudor comedido do artista dice o protagonista é el, e outro dice non, o protagonista é el, e empezan así como cando vamos á cafetería, non que pago eu, non que pagas ti, e ao final os protagonistas sodes os dous Marcos. Non ensayaron nunca, a ver, contanos, Marco, virtuoso, non ensayachedes nunca? A ver, eu ensayei que a canción que primeira que vou tocar fixena eu, e a segunda meu pai, pero Manolo nunca tocou estas cancións e fai o de maravilla antes probando un momento. Manolo, e isto, que impacto crea cando dices... Vamos. Sale de dentro. Home, de adentro a fora vai sair o sonido. Manuel Douteiro, encantada de estar aquí cerquiña de ti. Bueno, é un privilexio tamén estar con este virtuosísimo. Non vai ser privilegio estar aquí con Marcos.
Marcos é o mellor de todos. O mellor todo. Bueno, vou vos deixar porque Marco é tímido e non fala moito. A mí me encanta rescatar moita información del, porque aparte é un internacional dos grandísimos, aínda que el vai sempre por a calada, pero os que estamos ademais diariamente escoitando as súas músicas e nos medios de comunicación sabemos que é un galardoado permanente, que creo que con 8 anos pisaba por primeira vez este filandón. En fin, que vamos a decir? Moito máis. Música, compañeiros, non, gracias non, o que é e o que non é, non é. Forte aplauso para ambos os dous, por favor, e a disfrutar deste momentazo. Bueno, pois así se despiden Marco Foxo. Bueno, Marco Foxo non se despide, está permanentemente atento a todo o que é a coordinación, a ordenación, pero Manuel de Outeiro, efectivamente, pois moitísimas gracias por acompañar dese xeito improvisado, que é o que decimos, ao final, quen leva arte non necesita improvisar demasiado, porque, bueno, ao final se leva ese tonillo aí e un se acopla con total perfección. Amigos, fin de festa con vos, fin de festa. Esto aquí, vamos a bailar. Oye, podedes retirar sillas, verdad? Poden retirar sillas, poden bailar, xa podedes facer absolutamente o que queirades. Fin de festa coa Orquestra Río Leira de Vilamartín de Valdeorras.
Eu aproveito xa, queridos amigos, para despedirme para os que estades aquí. Un placer compartir estas terras do Caurel. Xa vos lembraba que tiven a boa fortuna de estar no ano 2011, no ano 2016. Pasaron os anos, un pouco máis maior. Aquí estou, pero vivindo da comunicación, sempre con ese agarimo e con esa paixón que nos achega un poquinho máis os presentes e os ausentes, pero, por suposto, aí con nos outra vez, como decíamos, do video streaming e outra vez da canle de Xosé Lois Foxo Live. Bueno, desexarvos que teñades un feliz verán, que sigades disfrutando do día a día, que sigades disfrutando da vida, das persoas, de todo o que nos rodea, que o presente é presente, que se nos vai rápido nun chasquís de dedos, que disfrutedes dese futuro máis inmediato, porque mañá Deus dirá, verdad, doña Angelita? Así que disfrutemos o máis inmediato e disfrutemos sobre todo con gran humanidade. Non vos esquecedes e non vos esquezades de que somos unha especie non para extinguir, sino para que nos conservemos entre nós. E unha parte importante para conservala é con música. Con música. Así que me despido. Forte aplauso para todos eles, forte aplauso para vos, noraboa por participar e ata unha nova edición. A ser felices. Saúde. Claro, dice, si nos acompañan bailando, mellor. Xa o sabedes, levantade as traseiras de arriba e a bailar, doña Angelita? Imos alá, adiante. Unha das que ten que acompañar é a presentadora, que a felicitamos e vamos dedicar este primeiro paso doble, El Sombrero. Qué bien bailado, qué bien bailado. Da gusto veros bailar, de verdad, gracias por esa dedicación.
Vale. Pues venga, vamos con un tema muy gallego como es A Santiago Voy. Moi amables, moitas gracias.
Ai, oi, aleílame un pouquiño, rezale do. Oi, esta ovella xa está rapada, oi, e a pastora canta e ríe o redale do. Oi, arrexuntémolos son delgadiña e máis xeitosiña, sei cantar e máis sei bailar, eu